meninos e nenas. Eu son Antianon Toies Aquicelenis. E hoxe vou a lervos un conto A Palmeira. Na miña rúa hai unha señora moi alta. Nos chamámoslle a Palmeira porque é moi alta e leva os cabelos lizados. Vese dende moi lonxe entre todos os que caminan pola rúa. Ela é máis alta. A palmeira é tan alta que cando atravesa as portas ten que baixar a cabeza e cando se senta nun banco do parque talmente parece que está de pé. É moi simpática e cando xogamos a pelota non nos tenemos que preocupar porque se nos queda enriba dunha árbore, a palmeira estira o brazo, ponse na punta dos pés, recupera e devolvénola. Ahora ten un cloque morado na fronte porque o outro día camiñaba distraída e deu un golpe contra a barra do torto dunha tenda. Doulle tanto a cabeza que tivo que guardar cama. E nosotras, que somos as súas amigas, fomos levar un ramo de flores. A súa cama é tan longa que fai 2 ou 3 da miña, como se fosesen os pés da outra. Eu, sen embargo, pequeniña como son, aínda durmo no berce, moi pero que moi máis curto. Para sentar, como aínda non me dei a punto, teñome que sentar no chonela. O coche da palmeira é descapotable e, como é tan alta, conduce coa cabeza saíndole por arriba e ten que poñer unhas grandes gafas de sol para que non lle entren lisos nos ollos. O que máis me gusta da palmeira é que me deixa subir sobre os seus ombros, entón sí que son alta. Síntome tan alta como a cheminea da fábrica ou como o colo de xirafa todo é, ou como os xigantes da festa maior. E se me estico podolle dar a man ao neno que está no balcón do primeiro andar. E este conto xa rematou. A ver se vos gustou. E ata outra!